A Asociación de Amas de Casa de Ribeira promove a celebración dunha ruada para exaltar o traxe galego. Por iniciativa da Asociación de Amas de Casa de Ribeira, o próximo 11 de setembro terá lugar unha exaltación do traxe galego como patrimonio da historia de Galicia que descorrerá polo casco urbano a presidenta da entidade Puri Cores, xunto ao membro da entidade Mari Carmen Pardavila e a consellera de Cultura María San Pedro, explicaron as características do evento denominado Primeira Rúa da Dotraxe Aires de Dorna. É un, un evento que levamos anos pensando nel, por votazóns de COVID non poidemos, de feito, habíamos falado ca a concelleira no seu momento, pero bueno, foi algo que quedou aí no olvido. A Rúa da Dotraxe é unha exaltación, é unha lembranza do noso traxe tradicional galego que non queremos que, queda, que quede no olvido e que sempre este aí porque forma parte do noso, de noso ser, de, dos galegos en xeral. E vou a agradecer tamén aos grupos que participan nesta ruada porque puxémonos, intentamos poñéndose en contactos con todos os grupos de de Ribeira, moitos deles participan, oitos collellos un pouco un pouco tiñen oitos proxectos feitos e non podían, pero dixeron que contáramos con nós para con eles para anos venideiros. E bueno, e dende aquí eh, decir que se si se nos olvidou algún algun asociación por chamar, que o mellor mm, podes te despistar en algunha que non te desconto o tal que se si queren participar que están a tempo, con se en contacto con Mari Carmen ou con nós a través de Amas de, de Amas de Casa pois se lle prestará traxes o que faga falta, o sea, sin problema ningún. Polo de agora, acudirán 20 asociacións de Ribeira e de Concellos Limítrofes e hai máis de 150 persoas apuntadas, aínda que esperan que se anoten máis participantes. A presidenta das Amas de Casa destacou o traballo que hai detrás e sinalou que a meirante parte dos traxes que se van a exibir son propiedade da Asociación Aires de Dorna. A ruada comezará a seis e media, pero a xuntanza producirase antes. O encuentro da xente será no auditorio a seis da tarde e que dali saldrá o pasacalles a seis e media, pero por favor que lle pedimos a xente que este ali concentrada a seis da tarde. Unha vez remate o pasarrúas, terá lugar un desfile na Praza do Concello e actuarán diversos grupos da asociación será obrigatorio o cumprimento das medidas anti-Covid en todo momento. É unha satisfacción poder eh, encarar pois estas festividades da patrona con unha ruada do traxe, con unha posta en valor desas vestimentas que van a sacar pois as asociacións, pero tamén, como ben decía, os veciños e as veciñas de Ribeira que así o queiran facer, E ademais, pois, como ben comentaban elas, tiñan unhas primeiras previsións, unhas previsións pois que este ano era un ano para sentar bases, para comenzar, para ir poñendo esos cimentos e que isto pois, se poida convertir nun evento referente do, do mundo tradicional galego. E ao final, pois, un traballa, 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 e as cousas non sempre saen pois tan pequenas como un desexaría, non? E, é ben satisfatorio ver como xa o primeiro ano pois o evento Ten crecido máis da conta. Para poder apuntarse a ruada, só hai que poñerse en contacto con Amas de Casa a través do correo amasdecasa.gmail.com